Vale, bueno, estou gravando este vídeo a 25 de abril porque xa pasa das 12, entón, bueno, basicamente dicir que unha vez que todo isto, estes movimentos que vimos antes se concretaron, despois dunha serie de acontecementos que veremos no seguinte vídeo, levouse a cabo o que se coñece, bueno, pois como unha manifestación pacífica para destruir o réxime autoritario. Ben, pois ao día seguinte nas rúas, mm, a pesar de que, bueno, as persoas se insistiu en que ficaran na casa, pois unha gran parte da cidadanía uniuse aos militares que se sublevaron contra o réxime, contra a orde, polo tanto, pois xuntos levaron a cabo diferentes manifestacións. Mentres estas persoas, o pobo portugués, se manifestaba, e repetimos, pacíficamente, pois foron repartidos unha serie de caraveis que se tornaron no símbolo desta revolución deste 25 de abril que fica na memoria de todos. E por iso eu quero conmemorar iso, bueno, pois cunha rosa, non é un carabel porque non tiña onde atopalo, pero en definitiva a función creo que é a mesma. Explicar que estas flores que se repartiron foron empregadas polos militares para introducir nos canóns das súas armas e así, bueno, pois reivindicar un pouco o seu obxectivo dunha forma pacífica, porque evidentemente as flores non danan a ninguén. E para falar de algún acontecemento tamén relacionado con este movimento, dicir que o 24 de abril de 1974 o militar Otelo Saraiva de Carballo instalou o comando do movimento golpista que intentaba rematar bueno, sublevarse para rematar coa orde autoritaria. Iso instalou o comando dese movimento dunha forma clandestina no cuartel da Pontiña en Lisboa. E, bueno, en definitiva, pois leváronse a cabo unha gran cantidade de movimentos militares. Final, pois, afortunadamente, rematou cunha victoria do antifascismo. Así foi, pois, como Portugal, en definitiva, puido recuperar un pouco a normalidade, dentro do que entendemos como normalidade, e abandonando pois o réxime fascista de Salazar, que estaba en mans de Caetano.